Yo le respondo que a 4, ella me dice que a 3, voy cantando por las calles. A residencia de maiores de Chantada cumple 33 anos e, como sempre, iniciou unha semana de intensa actividade para festexalo. Esta tarde os usuarios amosaron todo o seu talento nunha actuación na que vimos recreación dos máis famosos cantantes de Icaome Orquesta ou propostas poéticas singulares que fixeron as delicias do xurado. Entre o público asistente, usuarios da asociación ASDEME e tamén algúns familiares e amigos dos residentes. Os traballadores deste centro están totalmente implicados en todas estas accións que prepararon durante todo o ano. Este ano quixemos enfocalo un pouco para resaltar as habilidades e capacidades que realmente ainda se conservan, non? Porque sempre pensamos no que perdemos cando nos facemos maiores, pero quixemos darlle un pouquiño a volta e enfatizar e visualizar aquelas capacidades, eses talentos que xa se tiñan ou incluso algúns que se van recuperando e se van mantendo ao largo dos anos ou se adquiren incluso cos anos, non? Entonces temos, hoxe precisamente unha actuación que é o que tuvo o retuvo, é unha especie de programa de televisión, a nosa propia versión sobre un Got Talent ou, algo así, no que algúns van a cantar, outros a bailar. Cada un o talento que ten, será o que nos amose. Isto complementase con manualidades en pintura, poesía, debuxo, ganchillo ou bordado. Tamén temos en cada unha dos cartéis, unha explicación dos beneficios que aporta facer este tipo de actividades, non? E despois temos xa outro tipo de actividades que son campeonato de tute, de virisca, festas, temos varias actuacións musicais e temos unhas xornadas de portas abertas para os familiares que facemos taller de memoria, taller de circuito de mobilidade e un bingo, que son actividades que normalmente facemos xa a diario con eles aquí, pero quixemos acercala un pouquiño máis que as familias se involucren e vexan como é un día a día aquí na residencia. Nesta programación inclúese a data do Día Mundial do Alzheimer, que se conmemora dun xeito especial na residencia, con actuacións musicais e merenda, o día 21. O venres xa temos unha especie de pasacalles, tamén cunha charanga que irá por as distintas plantas da residencia, unha misa, unha comida especial e a tarde xa, para finalizar a semana de actividades, un baile. Están ilusionados eles con estas cousas. Moi ilusionados. De feito, para esta actuación levamos un mes preparándoa, pero eles están involucrados que quedaban entre eles para ensayar e demais, o sea que moi ben, moi motivados. Vengo deprisa y corriendo porque me oprime el corsé. Voy cantando por las calles. ¿Quién compra? Sardina frescurel, son sardinitas, que ricas son de Santurce, las hablo yo. Siempre me voy a enamorar de quien de mí no se enamora. Es por eso que mi alma llora y ya no puedo más, siempre se repite esta misma historia. Ya no puedo más, estoy harto de rodar como una gloria. Vivir así es morir de amor, por amor tengo el alma herida.
verdade é que cerrando os ollos non se sabía se cantaba Rocío Dúrcal e usted, pero fixo de maravilla, De verdad que me fixeche recordar tempos de cando Rocío Dúrcal estaba nos seus